Boa tarde a todos e a todas. Imos dar comezo a este pleno ordinario do 31 de marzo de 2025. O primeiro punto da orde do día é a aprobación se procede da acta do pleno ordinario do 24 de febreiro de 2025. Se ninguén ten nada que suxerir ou modificar, daríamos a aprobada por asentimento. O segundo punto tamén é a aprobación dunha acta dun pleno extraordinario urxente celebrado o 26 de febreiro de 2025. Se ninguén ten que engadir nin suxerir ninguna modificación, tamén o daríamos aprobado por asentimento. E o terceiro punto é o expediente de adquisición deses inmobles necesarios para a realización e recuperación da posta do río Saíñas e do seu entorno. Como teñen na documentación que consta no expediente, o pasado 27 de xaneiro celebrábamos un pleno da Corporación Municipal no que se aprobaba a relación deste proxecto, que significa darlle continuidade a ese paseo fluvial que ten o seu inicio onde está a Escola Náutico-Pesqueira, en Coroso, e que continuará cara a zona de Deán e recuperando todo esa contorna natural, non? O expediente que hoxe traemos a pleno é, en primeiro lugar, aprobar a relación de parcelas que están afectadas que deberán ser adquiridas polo Concello de Ribeira para poder desenvolver ese paseo fluvial. E despois, unha segunda cuestión que é someter este acordo á exposición pública por se hai algunha persoa interesada en poñer algún tipo de emenda ou de alegación. Evidentemente, para poder desenvolver o paseo, que vai ser moi similar ao que xa hai no río Saíñas na altura de Coroso, ou, por exemplo, o río Artes, é necesario facerse cuns metros á beira do río para poder desenvolver esa pasarela e esa marxe fluvial. Por tanto, eu non teño moito máis que explicar. Grupos que desexen intervir. Polo Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra a señora Alberti. Ben, efectivamente, imos a aprobar o que xa falamos nese pleno do 27 de xaneiro, por salientar algo sobre este proxecto do río Saíñas, dicir que é un grande proxecto de recuperación e de posta en valor da senda dos muiños de auga que ten este río. Penso que non é só de valor polo seu lecer, non vai ser unha nova área que as persoas de Ribeira ou colindantes ao municipio poden vir a disfrutar, senón que creo tamén que é unha vía de toma de conciencia, non que a través do lecer se poña en valor o importante patrimonio natural que nos arrodea. E penso que non é de estranar este tipo de iniciativa ou este tipo de proxectos que imos a seguir salientando e poñendo en marcha, porque o BNG está sempre adiante e absolutamente de acordo para poñer proxectos de importancia ambiental como prioridade absoluta. Imos a estalo non só polo presente, senón tamén polo futuro, porque se nos vai a vida nelo, e imos a estar sempre para protexer as nosas praias, os nosos montes e, sobre todo, en especial, sendo de Ribeira, as nosas rías, como xa o estamos a facer. Moitas grazas. Quen do Partido Popular, señora Brión, ten a palabra. Boas tardes a todos. Gracias, señor alcalde. Pois nós tamén nos alegramos de que se vayan dando pasos adiante neste proxecto, que foi iniciado no seu día polo noso grupo de goberno e que está marcado dentro do plan STD, xunto con outros como que se rematou recentemente, que foi o paseo da Apensida. Este, entre outros moitos proxectos que se están levando a cabo ca consecución deses fondos europeos. Coincidimos na expropiación de parte da superficie destas 29 fincas que son aquí referenciadas, que responde ao interese público e social, que redundará na posta en valor dun enclave natural único e permitirá visibilizar parte do noso patrimonio, como son os muiños de auga do río Saíñas, a través desta construción desta senda. Así que, sin máis, moitas gracias. Grazas, señora Brión. Ben, pois... Non sei se o sector interventor, entre la finca 1 e 5, que explicación hai en esas dos referencias catastrales
de 32.560 la finca 1 y con un valor por metro cuadrado de 25. En la finca 5, 950 euros por metro cuadrado. Bueno, 950 euros en total. 25 euros. Sí. En una valoran 25 y en otra 80. ¿Cómo? Perdón, ¿puedes repetir? Puedes mirar, la finca 1, ¿Sí? el valor de metro cuadrado 80. En la finca 5, 25. ¿Y esa diferencia qué se debe a eso? Pois non sei se o interventor nos pode clarificar aí esa cuestión. En que páxina pon os valores, señor de Brito? En la 6, 7, en la 6. No, aclarar eso. Esos valores totales. ¿La superficie total o la afectada? La valoración. En este. Sí, No informe de valoración. sí, atrás. Informe de valoración aquí. Aún. Uno pone valor 32.000 y el otro, en total, 950. Suelo urbano. Suelo urbano. Pois a verdade que non... Sí, é o mesmo Pues tipo un de suelo. 3.2. Un 6.3A, ¿no? Igual en otro. Sí. Ben, pois... Tiene que ser por Sí, la clasificación urbanística. Claro, Si se no, lle parece, nosotros se lle parece nos que o absteníamos. secretario tome nota para consultalo cos servizos de urbanismo, porque ese informe de valoración foi feito polo arquitecto municipal, entón, antes de corroboralo, que poidamos vamos, tomar en consideración ese Nosotros nos abstendríamos entonces en este punto. Sí, é o mesmo tipo de chan. Sí, non? Podemos aprobarlos e verificar despois esa cuestión. Lo mejor sería dejar encima de la mesa hasta incorporar el expediente. Claro. Ben, pois se os grupos están de acordo, primeiro corroboramos a existencia ou non dese posible erro. En caso de que non sexa un erro, xa o traeríamos ao pleno do mes que ven, e se é un erro, pois, evidentemente, corrixiríase. Deixámolo entón en riba da mesa. Encima de la mesa mejor, ¿no? Sí, a espera de poder corroborar cos servizos de urbanismo a ver se hai algún tipo de erro. Sí, porque o chan é igual. La clasificación urbanística es la misma. Sí, non entendo por que pode haber esa valoración diferente. Ben, moitas gracias, señor Mariño. Sí, pero por qué? Nada, corroborámoslo con urbanismo, sí. Luego pásame el informe. Ben, pois, se lle parece, pasamos ao punto cuarto, que é a base 51 de execución do orzamento. Aí, como comprobarán, o que pretendemos é modificar a base número 51 do orzamento para incluir unha subvención nominativa ao 17º Encontro de Embarcacións Tradicionais de Galiza, unha subvención que o Concello de Ribeira quere achegarlle á Federación Galega pola Cultura Marítima e Fluvial, Culturmar, por un importe de 40.000 euros. Aquí, como saben, en marzo do ano 24, dende o Concello de Ribeira, pois estivemos interesados en candidatarnos a albergar este encontro de embarcacións tradicionais de Galiza, onde poder celebrar en Ribeira despois de 32 anos, sendo o primeiro concello que acolleu esta celebración,
pois volver a ter ese encontro de embarcacións tradicionais e celebralo de maneira conxunta entre tres entidades, neste caso a Real e Ilustre Confraría da Dorna, Culturmar e o Concello de Ribeira. Este evento vai permitir non só celebrar ou homenaxear as tradicións do noso Concello, como pode ser todo o que ten que ver coa cultura marítima, senón tamén permitirá poñer en valor un sector fundamental para a economía de Ribeira como é a pesca ou, por exemplo, a industria conserveira. Somos realmente unha potencia a nivel do Estado español, non só sendo o primeiro porto de baixura da Unión Europea, senón tamén a nivel de produción de conserva, pois nesta comarca temos que ter en conta de que se produce o 60% da conserva que consume todo o Estado español. E, ademais diso, pois supón unha oportunidade única para ensinarlle ás xeracións máis novas as técnicas, as habilidades ou as artes de pesca tradicionais. E, ademais, supón a aposta do Concello de Ribeira por ese turismo sustentable ligado tamén ás nosas tradicións. Temos que lembrar que o Concello de Ribeira pois, é un concello de interés turístico, xa é un concello que incrementa exponencialmente a súa poboación no verán, das persoas que nos visitan, pero evidentemente, se acollemos o encontro de embarcacións tradicionais, vai ser unha ventá ao mundo onde poder mostrar a nosa cultura, a nosa forma de ser e tamén as nosas embarcacións e a nosa cultura marítima, porque van chegar visitantes de todo o mundo e, ademais, vai casi coincidir coa Festa da Dorna, polo tanto, sumarán sinerxías e poderán os visitantes que veñan a Ribeira pois non só desfrutar do encontro de embarcacións tradicionais, senón tamén ver un evento tan espectacular como é a Festa da Dorna. E, por último, ese encontro de embarcacións tradicionais consideramos que é propicio tamén para educar en certos valores as xeracións máis novas, como pode ser pois a educación, non? Ou a educación que temos que promover dende as administracións públicas para toda a xente nova, para que preserve os nosos mares, preserve tamén as embarcacións tradicionais e coñeza a importancia de que as artes de pesca tradicionais ou artesanais son as que garanten que o mar pois, ten vida e que non podemos esquecer tampouco de onde vimos, non? Por iso, hoxe queremos traer a pleno esta subvención nominativa, sen a cal os encontros pois non poderían celebrarse, xa que pois necesitan un músculo económico tamén para poder desenvolver todo tipo de actividades no noso Concello. Pasolle xa a quenda aos grupos, polo Partido Socialista, señor Suárez Puerta, ten a palabra. Moitas gracias, señor Calderón. Como acaba de decir, o que se trae ahora mismo é unha continuación de un acordo plenario que se tomou en febreiro do ano pasado, no que por unanimidade, pois así o exixía Culturmar, aprobamos candidatarnos a realizar este evento. Tuvemos a suerte de ser elexidos e Ribeira vai ser o punto no que se vai organizar o encontro de embarcacións tradicionais de Galicia, que facía máis de 30 anos que non se facía aquí. Ben, para elos se trae a pleno neste punto dúas cousas, basicamente, que é a aprobación dunha subvención nominativa de 40.000 euros para Culturmar e a modificación de a base 51 para facilitar os pagos anticipados, para que ata un máximo dun 50% do que son as subvencións que unha entidade cultural poda alcanzar mediante unha subvención nominativa se poda realizar, xa que actualmente isto non é viable. Ben, isto tense que facer porque actualmente nos encontramos con uns orzamentos prorrogados do ano pasado, por tanto as subvencións nominativas hai que aprobalas en pleno. Isto, bueno, está recollido no artículo 169, o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, así como a Lei Xeral de Subvencións no artículo 22.2a. Por lo tanto, o que se está solicitando é acorde completamente á lei. Ademais, entre os requisitos que se van a poñer as entidades que van a poder optar a este beneficio de alcanzar antes unha cantidade previa, se solicita que, bueno, que as entidades deben estar ao corrente do Concello, ca Axencia Tributaria, ca Seguridade Social, ou ca Xunta, e que tampouco poden recibir anticipos aquelas entidades que teñan pagos anteriores pendentes de xustificar.
Isto, en xeral, se ben afecta a Culturmar, tamén afecta a todo o resto de subvencións nominativas que se van a levar a cabo dentro do Concello de Ribeira, e, polo tanto, entendemos que é unha mellora e é necesario leválo a cabo. Pois, por exemplo, a Cofradía da Adorna, de non celebrarse a aprobación dos presupuestos previamente, teria que vir a pleno, non podería optar a esta subvención nominativa previamente, senón hasta que se levaran a cabo. Por lo tanto, entendemos que esta proposición é correcta e vamos a apoiala máis alá de que, bueno, os encontros que se nos están aquí propoñendo, como xa dixemos no seu momento, rondan unha afectación dunhas 12.000 persoas durante ese fin de semana no último encontro que tuvo lugar en Sada, o sea, unhas 4.000 persoas que van a visitar Ribeira, que van a facer gasto en Ribeira. Isto vai dinamizar a economía de Ribeira e vai a facer que, xunto ca Adorna, que xa é un motor económico para Ribeira, ese mes de xullo poderá dar un impulso tanto á hostelería como ao resto do comercio local e facer que sea diferencial respecto ao resto do ano. O sea, que, por lo tanto, vamos a aprobarlo. Nada máis, moitas gracias. Suárez, quenda do Partido Barbanza Independente. Señora Pouso, ten vostede a palabra. Gracias, boa tarde a todos e a todas. Ben, estamos a modificar a base 51 do orzamento para poder facer en realidade esa aportación da subvención nominativa que temos comprometida ca Federación Galega pola Cultura Marítima e Fluvial, Culturmar. É un evento no que se prevé, pois como xa comentaba o señor Suárez Puerta, no que participe pois unha numerosa afluencia de público, un evento que pensamos que vai a axudar a dinamizar toda a economía de Ribeira e que a continuación desto pois e incluso vai haber días que confluyan pois tanto actividades do Culturmar como actividades da celebración das festas da Adorna. Hai que facilitarlle a este tipo de entidades asociativas pois a posibilidade de contar con recursos económicos para levar a cabo e para afrontar, digamos que eses gastos que teñen que facer anticipadamente e previos á realización das actividades ás que se comprometen, e con esa finalidade pois se plantexa aquí a viabilidade de dar forma a esa anticipo do 50% sin ter que exixirlle a contraprestación do aval bancario incrementado con ese 20% do anticipo. Esperamos que isto facilite pois que a actividade se leva a cabo, que a actividade poida ser un éxito e que dende aquí apostemos pois a parte de, digamos, difundir esa cultura mariñeira de posta en valor de un sector e unha actividade económica moi importante dentro do noso municipio, ao mesmo tempo axudar a dinamizar toda esa actividade tamén económica que xira en torno a eses importantes movimientos de xente de afluentes en pleno verán. O Partido Barbanza Independiente, como non pode ser de outra maneira, vamos a apostar por esta modificación e tamén esperamos e desexamos que pola entidade Culturmar se sintan, digamos que apoiados e respaldados dentro do Concello de Ribeira e esperamos tamén pois que dende outras entidades tamén aposten por subvencionar parte destas actividades. Mais nada, moitas gracias. Señora Pouso, quenda do Partido Popular. Señora San Pedro, ten a palabra. Gracias, moi boas tardes, noites a todos. Ben, dende logo que nos sumamos á posta en marcha dunha iniciativa que contou co noso apoio non só nesta ocasión, sino tamén pois no intento anterior que fixo a Cofradía da Adorna con aquela candidatura pois fai xa máis ou menos 4 ou 5 anos e que se quedou pois ás portas desa elección final. Vai a ser, dende logo, un evento, como xa se destacou aquí, que xenere pois un fluxo importante de persoas en pleno verán, que xenere pois por suposto que moitísimo tránsito no sector hoteleiro, no sector hosteleiro, no comercio, dende logo pois vai ao mesmo tempo a dinamizar e a poñer en valor pois o que é a nosa cultura mariñeira, o noso patrimonio e dende logo mantendo pois unha tradición a que eu creo que o noso municipio de Ribeira pois ten moitísimo que decir. Para nós é un placer poder formar parte, poder apoiar pois unha iniciativa como esta, e dende logo que nos parece de xustiza
que o Concello de Ribeira aporte pois unha cantidade, neste caso 40.000 euros, para levar a cabo pois a celebración do evento, pero teño que recoñecer, señor alcalde, que tamén me parece pois que acabamos de perder unha oportunidade ou que acabamos de deixar de aproveitar pois un pleno no que se modifica a base 51 para traer e aprobar pois o que son todas esas subvencións nominativas que este ano pois todavía se atopan no limbo, porque ao igual que esta subvención é un trámite urxente, porque vamos, a celebración pois está aí a volta ao verán, hai outras moitas subvencións que tamén teñen a súa celebración á volta da esquina. Polo tanto, creemos que esta era un momento ideal para traer a aprobación de todas as subvencións nominativas, porque, dende logo, pois hai campañas, hai eventos, hai festas que precisan pois dese aporte económico da administración municipal. Eu creo que unha vez máis queda descoberto pois esa falta de planificación que existe neste Concello. E do mesmo xeito, pois tamén nos gustaría saber pois se estes 40.000 euros veñen a través de unha transferencia de crédito a través do capítulo 2, estando o orzamento prorrogado, ou se este crédito, estes 40.000 euros, veñen en detrimento de algunha outra subvención nominativa que este ano pois ou non se vaya a aportar ou que se vaya a aminorar a súa cantidade. Gustaríanos tamén saber un pouco de onde sale, como digo, esa dotación económica, porque entendemos que cun orzamento pois prorrogado non podería ser de outro xeito salvando estes dous. Me gustaría que mo aclarara. Dende logo que, a pesar de que nos gustaría que esta modificación fose de outro xeito, pois contará co beneplácito do Partido Popular. Tamén me gustaría, dende logo, reseñar que me alegro moito de que por fin se poida facer pois ese cambio para que as asociacións poidan cobrar por adiantado pois ata o 50%, porque, dende logo, eu durante moitos anos insistín en isto, sei que era unha demanda de entidades como podía ser a Festa da Adorna, que manexan pois unha cantidade importante de cartos, como de moitas outras que, en moitos casos, pois tiveron que quedar sin celebrar certos eventos por non poder dispoñer pois de liquidez no momento da celebración, e, polo tanto, creo que isto tamén pois é un paso adiante para a celebración e, dende logo, para o traballo diario do que son moitísimas entidades que necesitan da administración municipal para poder sair adiante e traballar. Nada máis e moitas gracias. Ben, grazas, señora San Pedro. Pois, efectivamente, a incorporación, comezo por isto último, a posibilidade de dispoñer do 50% das subvencións era unha cuestión que lle importaba moito ás asociacións culturais, porque é esencial para poder desenvolver calquera tipo de traballo. E, por tanto, quixemos xa empezar a facelo con esta primeira modificación das bases de execución do orzamento, onde incorporamos esa posibilidade, non, para que Culturmar, a Asociación da Adorna e o Concello pois poidan dispoñer do 50% deses 40.000 euros para poder empezar a desenvolver o traballo que vai requerir o encontro de embarcacións tradicional. En referencia ás preguntas que me facía, non hai ningún detrimento das subvencións nominativas que houbo o ano pasado. Hai crédito suficiente para poder pois incluir esta incorporación da subvención nominativa aos encontros tradicionais e despois, por outra banda, dicirlle que non se fixo a modificación das bases para o resto das subvencións, basicamente porque temos pendente a liquidación e a incorporación dese remanente. Tan pronto se faga, esperemos que poda ser no mes de abril, senón xa a primeiros de maio, pois poidamos tamén modificar para que o resto das nominativas que levan as entidades do Concello de Ribeira pois poidan tamén desfrutar delas, non? Agradezolle tamén o voto favorable que vai ter o Partido Popular a esta base de execución e xa pasamos a súa votación. Votos a favor da modificación número 1 da base 51 de execución do orzamento. Votos a favor? Unanimidade. Grazas. E pasamos ao punto 5, que é a delegación da inspección do imposto sobre construcións e instalacións e obras, o ICIO, e a tasa de licenza de obras e urbanística na Diputación da Coruña. Para explicar o asunto, cedo a palabra á concelleira de Facenda, a señora Pouso. Gracias, señor alcalde. Ben, no pleno do pasado 27 de xaneiro traíamos a aprobación o de delegar na Diputación Provincial a inspección do imposto de construcións e instalacións e obras, así como a taxa que se devenga polas exercicio do outorgamento das licencias urbanísticas.
aprobábamolo, como acabo de dicirlle, o 27 de xaneiro, e o 3 de febreiro ese acordo era publicado para exposición ao público a través do Boletín Oficial da provincia da Coruña. Tal e como nos manda a normativa, estivo exposto ao público durante 30 días hábiles, e durante os cales pois non houbo ningunha reclamación nin alegación que se presentase contra este acordo. Trátase agora, polo tanto, da aprobación definitiva de darlle xa, digamos, luz verde a esa adopción do acordo adoptado no seu día, con esta publicación, con esta aprobación definitiva, a través da cal vamos a delegar esa inspección do imposto de construcións na Deputación da Coruña. Pensamos que isto é unha medida que nos vai axudar a aplicar, digamos que de xeito máis correcto, a aplicación da carga tributaria que teñen que asumir os contribuintes, sobre todo aquelo que se presenten proxectos ou estudos técnicos que realmente non estén acordes á valoración do coste das obras no mercado, e, por outra banda, tamén nos vai a servir para que todo aquilo que se fai a través das comunicacións previas teñan un seguimento máis directo de fiscalización en canto á aplicación dese imposto de construcións. Non se trata de penalizar aos contribuintes, sino que se trata de aplicar unha fiscalidade máis xusta e equitativa para todos. Todos van a ter, digamos que, o mismo tipo impositivo e é, polo tanto, necesario que cada un aporte en base á execución das obras que se leven á realidade que se leven a cabo. É con esta finalidade co que se aprobou esta delegación, e esperamos tamén que unha vez que se empecen a executar os traballos, evidentemente que tamén repercutan nos resultados económicos das arcas municipais. Polo de agora, máis nada, moitas gracias. Pouso, que anda do Partido Socialista. Señor Suárez Puerta, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, como acaba de decir a señora Pouso, no pleno do 27 de xaneiro votouse este punto, no que sería a súa fase inicial, saiu adiante cos votos dos membros do goberno e o voto en contra do Partido Popular naquel momento, o que a líder do Partido Popular esgrimía que esta era unha medida que tiña un afán recaudatorio e que por eso debíamos desdeñala e non votar a favor. Eu descoñezo como unha medida que consiste na comprobación dunhas declaracións pode ir en contra de quen fai unha declaración de forma correcta, a non ser que se entenda que quen declara de forma fraudulenta vai a deixar de virse beneficiado e vai a ter que empezar a pagar o que debería pagar. Para deixar isto claro, a señora Barreiro dicía, poñía un exemplo que dicía que quen declarase 100 ora ia ter que pagar 150 porque a Diputación ia vir a comprobalo. Isto só ten dúas lecturas, ou polo menos como eu entendo só pode ter dúas lecturas, e eu con unha de dúas, ou que se defenda a persoa que declara 100 cando tiña que declarar 150, ou que se quera decir que a Diputación ten un ánimo de lucro e que o que vai a vir aquí é a inflar as declaracións dos veciños de Ribeira en contra da realidade do que son as declaracións urbanísticas e, por tanto, vai a cobrarlles máis do que debería, o cual entendo que non é unha realidade, mas sería unha acusación bastante grave. Por lo tanto, como acabo de decir, ou se defende o defraudador ou se acusa o inspector. Me gustaría que esta parte me aclararan posteriormente. A maiores tamén decían que non entendían que gañaban os veciños con unha proposta na que se ia a comprobar que as declaracións eran correctas ou non. Pois eu que non entendo é que ganan os veciños se non se comproban se as declaracións son correctas, porque evidentemente o que se está potenciando é unha política de declarar o que nos dé a gana, e se cola colou, e se aquí non ven ninguén nada a mirar, pois nunca houve ninguén que se preocupara das declaracións que había neste concello, ou polo menos é o que parece dar a entender esta declaración.
Hai que decir que tamén lle preocupaba que solo se iba a penalizar as persoas que fixeran as declaracións de forma correcta ou de forma errónea. Non lle gustaba o feito de que as persoas que non declarasen nada non se fosen a vir afectadas por esta norma. Bueno, as persoas que non declaran nada e obran en contra da legalidade, evidentemente están afectados directamente e podense encontrar cunha situación na que se lle sancione directamente ou se lle chegue incluso a facer pechar, ou pois se teñen un negocio, non sei, pongamos unha gasolinera, por exemplo, teñan que pechalo ou teñan que derribalo, por poñer un exemplo que poderíamos máis ou menos entender, ainda que non é exactamente igual, pero bueno. Por último, decían que ian presentar alegacións ao acordo que se levou a cabo e se non hai ningún erro e a min non me falta documentación, non me chegou ningunha alegación, polo que entendo que o que se iba a alegar probablemente era, como digo, a defensa de que non fai ben as declaracións e como isto realmente non ten encaixe en ningunha normativa, ao final optaron por non facelo. Por lo tanto, nada máis, moitas gracias. Párez, que anda do Partido Barbanza Independente. Señora Pouso, ten a palabra. Ben, de todos é sabido a importancia económica que ten as cuantías que se recaudan polo imposto de construcións, instalacións e obras dentro do orzamento municipal. Tivemos neste Concello, en anos do boom urbanístico, chegáronse a acadar cifras de recaudación superiores aos 4 millóns de euros. Actualmente estamos, digamos que nunha baixa actividade construtiva, nin de lonxe estamos acadando esas cifras que no seu día do boom se alcanzaron, pero ben é certo que dentro do que se está facendo e dentro da actividade económica que está xerando a actividade da construción, si temos constancia de que realmente as liquidacións que se están facendo non son as que se corresponden ca realidade. Temos a posibilidade de chegar a un acordo ca Diputación Provincial, posto que a Diputación Provincial pon a servicio dos concellos naqueles casos en que estes mostran pois unha necesidade ou unha falta de medios, dá a posibilidade de axudar aos concellos colaborando a través de convenios de colaboración de distintas entidades e un deles é o que temos en este momento no trámite de hoxe da aprobación definitiva. Vamos a aproveitar esa oportunidade de poder colaborar ca Diputación Provincial para levar a cabo esas actividades inspectoras, non porque non se este inspeccionando dentro do propio Concello día de hoxe, que sí se está a facer, se comproban e se fiscalizan todas as liquidacións que se van presentando tanto de licencias de obra como de comunicacións previas. Que ocorre? Que a limitación de medios humanos e a carga de traballo que teñen os que temos en este momento, que están ocupados pois en eses informes que van solicitando os cidadáns día tras día, esa actividade impídelle adicar máis tempo pois o que sería esa actividade de inspección de ir, digamos que in situ a todas as obras que se comunican e comprobar que efectivamente os presupuestos que se presentaron no seu momento e a actividade ou a obra realizada sexa o correspondente co que se liquidou. Daí que pensamos que esta fórmula de colaboración ca Diputación Provincial, pois, como saben, lles decía anteriormente, sí que vai a ter efectos na recaudación do Concello. Por outra parte, hai que destacar que a ninguén lle alleo todo o incremento a suba de prezos nos distintos contratos de suministros que o Concello ten que aportar. Polo tanto, estando aínda nesa línea de non aumentar a presión fiscal, si o que temos a obriga de conseguir é de mellorar, digamos que a recaudación tributaria a través dos impostos que temos aprobados, sin incrementar os tipos impositivos, pero que sí a xente realmente liquide polas obras que están a realizar. Informarlles tamén que, por outra parte, continuará esa inspección que temos pois sobre terreo das obras que se están executando, de comprobar que teñen feitas as comunicacións previas que meteron a trámite esas informes no Concello de conforme van a ejecutar as obras e que esa xente que non o faga
inicialmente que, en principio, alguén podría pensar pois que vai a quedar, digamos, que aí sin tributar, que se estén atentos porque o Concello sí que inspecciona e esa actividade sí que se está facendo, que para iso hai unha persona adicada a con esa misión para detectar todo aquilo que se está facendo e que non se foi comunicado ao Concello e, polo tanto, non liquidou as tasas e imposto correspondente. Imos a respaldar esta aprobación definitiva e co convencimento de que, desde logo, o que se vai a facer e o que se vai a materializar é unha tributación máis xusta para todas aquelas persoas que realicen actividades urbanísticas. Mais nada, moitas gracias. Grazas, señora Pouso, tendo do Partido Popular. Ben, pois... Agora sí. Ben, dicía que se aprobou con 10 votos en contra e 11 a favor a delegación da Inspección do Icio na Deputación da Coruña. Pasamos ao punto sexto, que é unha proposición presentada polo Partido Popular sobre o acceso á vivenda. Señora San Pedro, ten a palabra para a súa defensa. Moitas gracias. Ben, pois é coñecido por todos que na actualidade un dos problemas que máis preocupan a ciudadanía, e o podemos ver en calqueira enquisa que sala pois publicada en calqueira medio de comunicación, é o problema da vivenda. E moito máis alá de todas esas enquisas, creo que todos somos conscientes de que a falta de vivenda é unha realidade que está levando pois este tema a converterse casi nunha emerxencia nacional. Ribeira non é unha excepción dentro desta temática, e, dende logo, que ten saído incluso en diferentes ocasións neste pleno esa preocupación, mostrando pois a sensibilidade dos grupos municipais cun tema de calado pois nacional que repercute de xeito directo no ámbito local ante esas dificultades para acceder a unha primeira vivenda en propiedade ou tamén en aluguer. A brecha entre a oferta e o ritmo de creación de fogares está disparando o prezo das rendas a máximos históricos, polo que é imprescindible poñer remedio ao que xa é un problema de Estado, con solucións urxentes e integrais. Na nosa localidade, o alugueiro turístico, como en moitísimas máis, pois está nestes últimos tempos a comerlle terreo ao lugar tradicional a inseguridade tamén xurídica existente. Dende a Administración local debemos estar comprometidos coa posta en marcha de iniciativas dentro das limitacións coas que se conta que fomenten a construción de vivenda pública facilitando o acceso á mesma por parte de colectivos vulnerables ou xente moza. Dende o Goberno Central puxose en marcha ese proxecto Viena a través do cal a Sareb tiña intención de poñer chan a disposición dos promotores para que construísen vivendas para alugueiro e, pasado ese prazo de concesión, pois pasarían a mans dos concellos ou das comunidades autónomas ás que a Sareb transferiría a actuación antes da extinción da sociedade. Galicia entraba dentro dese proxecto que incluía un solar de 2.752 metros cuadrados na nosa localidade, en Ribeira. Segundo indicou o pasado verán a Sareb, a previsión era que os solares incluídos na primeira fase do proxecto Viena, entre eles o noso, se licitaran no próximo outono, coa idea de iniciar as obras no 2025. Mais o pasado mes de xaneiro, o concurso do solo da Sareb quedou deserto, deixando sin oportunidade de aproveitar ese solar. Dende a Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras solicitouse ao Ministerio de Vivenda e Axenda Urbana a cesión deses terreos de Ribeira co obxectivo de poder destinalas á construción de vivendas de promoción pública financiada con fondos propios da Xunta de Galicia. Tratándose dunha oportunidade para o noso municipio de ver realizada a consecución de proxectos de investimento para a vivenda pública, dende o Grupo Municipal do Partido Popular solicitamos que a Corporación Municipal inste ao Ministerio de Vivenda e Axenda Urbana a facer a cesión gratuita e inmediata da parcela da Sareb situada na Avenida da Coruña, a Xunta de Galicia, e 2, a instar a Xunta de Galicia ao compromiso de que, unha vez cedida dita parcela, redate e licite un proxecto de construción de vivendas acorde coas necesidades do Concello de Ribeira. Nada máis de momento. Moitas gracias. Señor San Pedro, quenda do Partido Socialista, ten a palabra, señor Suárez Puerta. Ben, moitas gracias. Ben, é certo que a parcela
da que se fala o solar, bueno, voy a decir o número, pero bueno, o 7101C53380, que como se miraba no lote 2 do proxecto Viana, está situado en Coroso. Tamén é certo que o proxecto Viana quedou deserto. Por lo tanto, a Sareb cerrou a licitación do proxecto Viana sin concurrencia e abriu un período de análisis para valorar como relanzar o proxecto. É dicir, o proxecto morreu. O sea, que falar aquí do proxecto Viana para intentar respaldar o feito de escoller un solar en concreto é un pouco facer trampas ao solitario, porque dito proxecto xa non está vixente actualmente. O que sí, entonces, nos fai plantexarnos unha serie de dúbidas de por qué este solar e non outro, podendo escoller todos os solares que a Sareb ten dentro de Ribeira, que para ser exactos son 72 viviendas, entre 4 anexos, hai unhas 13 obras en curso sin finalizar, e hai outros 8 solos que tamén poderían utilizarse, por non falar directamente do edificio de Avesadas que acaba de ser desaloxado, que se podería rehabilitar e podería facilitar desta forma o acceso á vivienda aos veciños. Por lo tanto, eu pregunto por que a insistencia nun solar na praia de Coroso para facer vivienda. Igual queremos facer chalés. Respecto a isto, que igual non lle se termina de cadrar, digo porque, bueno, xa é sabido que o Partido Popular na Comunidade de Madrid vendeu cerca de 1.860 viviendas a un fondo como é Blackstone ou 2.935 a Goldman Sachs, operacións todas elas que acabaron sendo declaradas ilegais e que tiñan un trasfondo económico e en ningún momento buscaban acabar co problema da vivenda e nin lles importaba o máis mínimo. Por lo tanto, eu pregúntome realmente, queremos acabar co problema da vivenda en Ribeira? Paréceme correcto, pero se acaba solo ca construción nun solar en concreto de Ribeira, non fai falta facer ninguna tipo de actuación maior ou simplemente con levantar un edificio e imos a acabalo. Ademais, sorprende tamén o tempo, porque, como decía, creo que fai cerca de 20 anos que en Ribeira non se fai ningún tipo de vivenda de carácter oficial, máis ou menos, e a última vez se fixo nunha zona na que apenas hai un veciño en 25 ou 50 metros de onde está máis cercano é unha casa unifamiliar. Igual o que ten máis cerca, despois o que hai é basicamente un polígono industrial que foi o sitio onde se intentou localizar. Pero desta vez se busca localizalos nunha praia con boas vistas. Ademais, eu pregúntome tamén, porque descoñezo cal é o tipo de vivenda de tipo oficial que pretende facer o Partido Popular a través desta chega. Busca facer vivenda para a xuventude, busca facer vivenda para a xente maior, busca facer vivenda para xente en exclusión social, busca facer vivenda para xente en familias monoparentais ou familias monomarentais. Pregúntome todas estas cousas porque non se acompañan. O único que se nos está dicindo que hai un solar en Coroso que queren que se lle ceda á Xunta de Galicia e non temos coñecemento real de cal é a actuación, e tamén por eso pregunto. Eu simplemente pregunto, non sei se poderei ter resposta, pero me pregunto. Igual que me pregunto, por último, xa con isto xa acabo, se as vivendas todas que ten a Sareb non se podían tamén sinalar na enmenda que se fai de adición, pois entendo que tamén, igual que a do Partido Popular, me pode suscitar certas dudas, porque é unha en concreto, a emenda que se fai non señala ninguna en concreto, por lo tanto, entendo que un brindis ao sol e non se está tendo tampouco ninguna intención de asumir o problema. Como saben os portavoces, na Xunta de Portavoces sinalei que hai unha parte da xenda urbana aprobada que trata este tipo de problemática e que deberíamos empezar a traballar acerca dela. Si están de acordo na próxima reunión, creo que sería o momento adecuado para seguir traballando neste sentido. Nada máis, moitas gracias. Señor Suárez, quendo do Partido Barbanza Independente, señora Pouso, ten a palabra. Gracias. Señora San Pedro, parécenos loable a iniciativa que vostede presenta con esa preocupación da falla de vivenda que hai no Concello, sobre todo para aquelas persoas que están, digamos, que nunha situación económica máis limitada ou máis comprometida. Pero o certo é que o problema da vivenda creo que ten varias cuestións de raíz
E se observamos a cantidade de vivendas vacías que hai no noso concello e que os propietarios non se atreven a poñer no mercado de aluguer, eu creo que é para invitarlos a facer unha profunda reflexión de que é realmente o que está pasando para que a xente opte por ter eses inmobles vacíos sin sacarlle ningún tipo de rentabilidade e pola contra a xente que se desespera por encontrar unha vivenda. Sabemos que propietarios están buscando outras alternativas, poñendo eses inmobles pois dentro de ese mercado de aluguer estacional, sobre todo adicado ao turismo. E por outra parte, tamén temos pois todos os edificios que quedaron, digamos, que en fase de construcción, algúns que prácticamente estaban rematados ou a piques de rematarse e que quedaron aí pendientes de nada, que se convertiron algo así como unha especie de pesadelo para o goberno municipal e xa non só para este, sino incluso para o anterior. Sí que lles ocasionou quebradeiros de cabeza cando en eses edificios empezaron a producirse esas ocupacións que viñan a causar problemas de convivencia e de seguridade aos veciños do entorno. Dito isto, todos sabemos perfectamente que hai varios edificios que son da Sareb e que serían perfectamente aproveitables e nos que se requeriría pois moi pouca inversión ou unha inversión mínima se queremos realmente poñer de xeito rápido vivendas no mercado dedicadas a ese alugueiro social. Entonces, penso que sería unha boa vía de traballo a seguir. Por outra parte, deste equipo de goberno tuvemos tamén unha reunión, como previamente ativo vostede, con motivo deste tema ca Conselleira de Infraestructuras, na que se plantearon pois que posibilidades habría dentro dos programas que ten en marcha a Xunta de Galicia para dar solución a este alugueiro. A posta, digamos que no mercado de viviendas para alugueiro social. Si nos estivo dando, digamos que, líneas de orientación de traballo a seguir e unha das cousas que por parte do goberno se lle puseron encima da mesa é tamén a posibilidade de que todos eses inmobles que temos tamén en estado de abandono e de ruína, sobre todo dentro do casco urbano municipal que están creando pois uns problemas de salubridade e de digamos, de incomodo aos veciños que están no entorno, buscar solución de xeito de que si os propios donos non adoptan a decisión de poñer eses inmobles no estado axeitado de salubridade e ornato, pois que o Concello poda actuar digamos que facéndose cargo deses inmobles e, polo tanto, tamén nos gustaría en esa línea de traballo contar cas aportacións da Xunta de Galicia. O que si dixo a Xunta de Galicia que quere que se lle poñan pois para construir as viviendas sociais que se lle poña o suelo a disposición. Nos presentamos unha emenda que non é de sustitución ás súas, sino que é complementaria, na que solicitamos tamén da Xunta de Galicia pois a colaborar co Concello de Ribeira na acción que lle acabo de decir, desa adquisición de inmobles que están en situación de abandono ou ruína para rehabilitalos e poñelos en réximen de alugueiro social. E, por outra parte, pois tamén instar a que se incluya a este Concello nos programas para a construción de vivendas protegidas. Non será nós quen lle digamos á Xunta, nin a Sareb, que ten que ser o solar decoroso ou que ten que ser un solar nas avesadas. Nós o que queremos é buscar vías de solución e darlle alternativa ás persoas que están en este momento buscando unha vivenda en alugueiro e que queren por temporadas largas, que queren, digamos que establecer a súa residencia habitual e que non teñan eses problemas para conseguir, digamos que, a posibilidade de conseguir un fogar donde meterse e donde desarrollar os seus proxectos de vida. Mais nada, moitas gracias. Grazas, señora Pouso.
quenda do Bloque Nacionalista Galego, señora Betanzos, ten a palabra. Pois serán. Grazas, señor alcalde, veciñanza, concelleiras, concelleiros. É de todos coñecido o contexto dereitos humanos, dentro dos cales se atopa o dereito á vivenda. O 6 de decembro de 1978, o Estado español ratifica como un dos dereitos e deberes fundamentais, establece no seu artigo 47, todos temos dereito a disfrutar dunha vivenda digna e adecuada. Os poderes públicos promoverán as normas pertinentes para facer efectivo tal dereito, regulando a utilización do chan de acordo cos intereses xerais para impedir a especulación. E aquí o deixo. A política de vivenda pública é unha competencia da Xunta de Galicia, a cal caeu en picado nos últimos 16 anos, sendo recoñecido polo presidente da Xunta de Galiza, o señor Rueda, que non se promoveu vivenda pública, pois non había detectado o problema. Na Galiza, nos últimos 16 anos do goberno do Partido Popular, a promoción de vivenda foi nula ou casi inexistente. Este último ano, o goberno do PP, na Xunta, incorpora 22 viviendas da Sareb adquiridas con fondos estatales para toda Galiza. Dende o BNG valórase esta proposición, que supón un avance na promoción de vivenda pública en Ribeira. Agora ben, tamén queremos deixar claro que non se pode limitar a un simple traspaso de terreos da Sareb á Xunta de Galiza. A Xunta ten que facer máis en materia de vivenda, pois levamos anos escoitando plans e medidas que non teñen unha execución real e efectiva no noso Concello, e mesmo se deixou fora do plan de vivenda pública da Administración galega. Se de verdade se quer afrontar a crise habitacional, a Xunta debe asumir un compromiso firme con un plan ambicioso de vivenda pública e de alugueiro social. Queremos destacar o traballo que o Concello de Ribeira está a desenvolver para poñer en valor inmobles sen uso e integralos nunha bolsa de vivenda de alugueiro asequible. Esta é unha liña de traballo que compre atender e que pode complementarse con maior apoio da Xunta de Galiza. O noso obxectivo é garantir que en Ribeira teña vivenda pública e a bo prezo, para evitar que sexa un ben especulativo. Por iso poñemos unha emenda para que a Xunta faga vivenda pública e tamén colabore co Concello de Ribeira no traballo de recuperación de inmobles e promoción de alugueiro asequible. A falta de disponibilidade de vivenda en Ribeira maniféstase no día a día da veciñanza, tanto na compra de vivenda de protección como no alugueiro de vivenda habitual e alugar para a emancipación da nosa xuventude. Reclamamos desde o BNG transparencia nos activos do Sareb, situados en Galiza, para a súa incorporación nunha bolsa de inmobles para fomento da vivenda pública social. En definitiva, votaremos a favor, deixando claro que non abonda con unha soa medida. A Xunta debe asumir unha política integral e valente para garantir que Galiza e tamén Ribeira conte con unha vivenda pública acorde coas necesidades da poboación. Sin máis, moitas grazas. Betanzos, quenda de réplica, señora San Pedro. Ten a palabra. Ben, señora Betanzos, si calqueira que lea un pouquiño a prensa no último ano, nos últimos meses, sabe que a día de hoxe a política de vivenda da Xunta é das políticas máis activas que hai. Ese compromiso de alcanzar as 8.000 vivendas nestes próximos 4 anos, digolle que creo que vai, digolle con convencemento de que fago seguimento a este tema, de que vai por bo camiño, e creo que así é como hai que traballar dende a administración pública, dende calqueira, pois poñendo medidas e traballando. Nos falamos aquí deste solar, porque foi un solar que se puxo a disposición a través do proxecto Viena, e creemos que por eso podería ter máis facilidades de que a Sareb e o traspasase o Concello. Eu non creo que no Paseo de Coroso poida haber solo chalés, señor Suárez Puerta. Os chalés poden estar en Xarás ou poden estar en Coroso. Cada un fai un chalé donde lle apetece. E tamén cada un ten dereito a vivir donde haxa pois un edificio, un fogar, un piso, un apartamento donde teña pois capacidade tanto económica como social para poder facer a súa vida. Por lo tanto, eu creo que aquí o que tratamos é de facer unha proposta construtiva. Creo que é un problema que debemos atallar todos da man. Creo que non estamos pois pedindo nada que sexa desproporcionado e, dende logo,
Claro que hai moitos edificios que están abandonados, creo que todos sabemos cal é a problemática da ocupación, claro que todos sabemos que moitos propietarios pois teñen medo a facer eses alugueiros pois por esa inseguridade xurídica da que falaba inicialmente e que pois pode crear problemas de, como digo, de ocupación, pero creo que neste momento esta parcela se nos poñía de cara a través desta iniciativa que está marcando a Xunta de Galicia de pedirlle pois esa cesión, xa que iba a salir a subasta para contratistas, por que non cederlle a Xunta de Galicia se hai ese compromiso de licitar e de construir vivenda? Pois eu creo que é acertado. Por outro lado, o que me contan na emenda, claro que a mí me parece ben todas as disposicións e todas as solicitudes que se lle fagan á Administración para mellorar pois o tema da vivenda, ben sexa protexida, ben sexa pois esa rehabilitación de inmobles. O que pasa que eu tamén creo que neste caso hai que ser proactivo, señor alcalde. Eu creo que hai bastantes liñas de traballo dende a Consellería de Vivenda ás que se pode acceder. Está ese fondo de cooperación que o Concello de Ribeira ten bastante percorrido xa, porque sabemos de moitas vivendas, como pode ser a do Gran Sol, como pode ser a da Curva de Carreira, como pode ser Romero Ortiz, que se compraron a través dese fondo de cooperación, que se paga, pois, se mal non recordo, creo que era a 7 ou 8 anos, sin intereses. E, polo tanto, a través dese tipo de liñas, nós tamén podemos acceder a facer pois certas inversións que estean ao alcance, como digo, do Concello, que sei que non é unha materia propia da administración local. Pero ben, tamén se pode, dende logo, poñer a disposición da Xunta de Galicia terrenos, como comentaba a señora Pouso, para a construción de vivenda protexida. Eso foi o que se fixo no seu día en Xarás. Eu creo que, máis alá de instar a Xunta de Galicia, creo que tamén hai que poñer as ferramentas encima da mesa. Estamos falando de solicitar, pero nós temos pois unha serie de líneas para rehabilitación, para compra, para construción de vivenda protexida. Claro que a Xunta de Galicia seguro que inclúe o Concello de Ribeira nos programas de construción de vivenda protexida se o Concello de Ribeira oferta un solar para esa vivenda protexida. Creo que é o lóxico, ao igual que que a Xunta de Galicia fará un novo centro de saúde, se o Concello de Ribeira pon a súa disposición un solar que requira pois as condicións exixidas. Por lo tanto, o que creo é que hai que facer tamén unha política proactiva neste sentido. De logo, o que pretendemos con isto non é senón pois mellorar e poñer ferramentas que creemos que ahora mismo están de cara, están de man e que poden ser unha realidade se todos remamos na mesma dirección. Mais nada, moitas gracias. Grazas. Ben, por aclararlle algunha cuestión que tamén se foi desenvolvendo. Como ben dicía antes a concelleira de Facenda, cando fomos a reunirnos coa conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, comentamos a posibilidade de colaborar a través de diferentes liñas, incluso con convenios nominativos co Concello de Ribeira. Se incluímos esta emenda, créame que é con vontade constructiva, basicamente porque cando o señor presidente da Xunta, Alfonso Rueda, pois lanzou esa proposta denominada Estrategia Galega de Solo Residencial, incluía as 7 grandes cidades, tamén incluía a Vila García. Por iso lle facíamos esa emenda número 4 para que se inclúa a Ribeira dentro dese programa de Estrategia Galega, non de Solo Residencial. E, por outra banda, segundo tamén pudémoslle comentar a conselleira, ela tamén nos trasladou, que se lle cedíamos dentro do Concello algunha parcela para o desenvolvemento directo de vivenda protexida, pois estivemos facendo ese traballo no Departamento de Urbanismo. A verdade é que Ribeira neste momento, o Concello, non dispón das parcelas para poder facer ese desenvolvemento urbanístico directo. Si temos algunha, pero daba para unha vivenda protexida. Entón, a nosa intención era poder colaborar coa Xunta de Galiza en desenvolver, evidentemente, pois, algo máis que unha vivenda protexida. Non, a nosa intención era pois, desenvolver un edificio ou que puderan ser varias vivendas. E, por último, pois tamén estamos traballando para que esas edificacións que agora mesmo están sen uso, que presentan incluso a veces estado de ruína ou perigosidade, que poidamos facernos con elas para que a través desas liñas que vostede comenta, pois o Concello de Ribeira pudese optar a esas subvencións ou a eses convenios e poñéñolos a disposición da veciñanza e, sobre todo, da xente nova, non que lle custa moito pois emanciparse debido aos altos prezos que ten a vivenda hoxe en día en Ribeira. Era por iso, esta emenda era de adición, entón
gustaríanos que pudera incluirse na propia proposición e que se vise esa unanimidade ou esa maioría de que a Corporación Municipal de Ribeira estaría a favor desas propostas. Entón, vamos a pasar a votación primeiro da emenda de adición, xa digo, sumaríase a esta proposta, non se sustituiría ningún dos puntos que xa acada. Votos a favor da emenda presentada polo Bloque Nacionalista Galego e o Partido Barbanza Independente. 20. Votos en contra. 1. Ben, quedaría entón incorporada esa emenda. Entendo que hai que votar tamén a proposición. Que queda incorporada a emenda ya. Vale, ben. Pois nada, entón queda aprobada a proposición por 20 votos a favor e 1 en contra. Pasamos ao punto número 7, que é unha moción presentada por dona Carmen Pérez sobre a instalación de saneamento e melloras na contorna da Casa de Cultura de Olveira. Ten a palabra. Boas noites. Paso a expoñer a proposición. A Casa de Cultura de Olveira é unha instalación que pertence á comunidade de Montes de Olveira e, polo tanto, a todos os comuneiros e familias da parroquia. Este inmoble leva anos acollendo cantidade de actividades e, entre elas, de maneira permanente, o exitoso grupo de baile e música tradicional Taúme realiza os seus ensaios cunha gran afluencia de alumnos e alumnas. Do mesmo xeito, de maneira semanal, tamén se levan a cabo outras actividades, como costura ou clases de distintos tipos de actividade física. Ademais destes encontros celebrados no Centro Social, a Casa de Cultura acolle todos os anos actividades que achega o Concello de Ribeira, como poden ser as relacionadas coas clases de memoria ou as impartidas para a mellora no uso de dispositivos móviles. Tamén a propia Comunidade de Montes ten celebrado na instalación cursos de arte floral, cociña, horticultura e mesmo actividades de conciliación para os máis pequenos en época estival. Dende fai uns meses, na Casa de Cultura de Olveira ten abertas as súas portas á Reviravolta, un local que conseguiu, a través do seu bo facer, atraer unha cantidade moi importante de xente, tanto da parroquia como foránea. A pesares de que a Comunidade de Montes e, polo tanto, todos os comuneiros da parroquia leva anos investindo e acondicionando as instalacións para acoller a todo o mundo que queira disfrutar de todo o que ofrece o Centro Social, co aumento de visitantes comezan a ser necesarias algunhas achegas para o bo funcionamento do mesmo. A Casa de Cultura non conta con rede de saneamento, polo que a fosa séptica da que dispón non é suficiente. Este problema recae en todos os implicados e finalmente afecta a toda a parroquia, polo que consideramos que xa que as instalacións acollen actividades varias, prestando servicio a toda a veciñanza e tamén ao propio Concello para leválas a cabo, pero non supón, ao non ser unha instalación municipal, un custo o seu mantemento, que se podería crear unha partida orzamentaria para levar a cabo a obra de acondicionamento en tema de saneamento que precisa o centro. Ademais diso, tras as últimas noticias nas que se fixo público que o bar da Casa de Cultura sufriu 2 roubos consecutivos nos últimos días, e tratándose dunha instalación que se atopa un pouco illada do grupo poboacional, consideramos a ben solicitar un reforzo na vigilancia policial para que se poida seguir coidando tanto das instalacións como do traballo persoal que tanto negocios como asociacións desempeñan con compromiso para colleitar tanto éxito da parroquia. Polo exposto anteriormente solicito a creación dunha partida orzamentaria para a instalación do saneamento na Casa de Cultura de Olveira. E segundo, que se solicite ás autoridades competentes un reforzo na vigilancia e na seguridade do Centro Social. Nada máis, gracias. Gracias, señora Pérez. Quen do Partido Socialista, señor Suárez Puerta, ten a palabra. Ben, moitas gracias. Xa casi na primeira línea da súa proposición vostede di que este é unha propiedade privada. Xa está dicindo que lle pagamos unha instalación unha propiedade privada dunha serie de comuneros que si nos acercamos a falar con eles, a min os comuneros dixeronme que a Comunidade de Montes de Olveira que ten cartos, non saben onde, algúns deles, pero din que teñen cartos e que lles gustaría saber onde para poder facer e acometer esta serie de intervencións. Por outra parte, vostede tamén fala de poñer cámaras polo local, polo Reviravolta. Eu di que non, pero segundo, de vigilancia, veña por aquí. Pero bueno, digo, porque dentro do local si hai videovigilancia, o sea, teñen cámaras o propio local, por eso me sorprendía. Bueno, cando fala de que vai a policía por ali, pois me parece correcto, pero non termino de entender como solicitamos
a propiedades privadas melloras, e como se solicitamos en pleno por que non o círculo mercantil, por ni que non sei, ao Náutico de Ribeira ou algún outro tipo de asociación ou entidade. Pareceme que é como tirar a... entendo que os cartos públicos deben ser para público e se non haberá que facer algún tipo de convenio ou de algunha outra forma de articulalo. O sea que, bueno, sentindo moito non lle vou a poder aprobar e votar a favor. Nada máis, moitas gracias. Señor Suárez, quendo do Partido Barbanza Independente. Ten a palabra, señor Mariño. Bueno, antes de nada me enteraba hoy por la prensa que deja la competición el señor Alex Vidal, con lo cual le deseo lo mejor en su nueva etapa deportiva y gracias por los éxitos que nos ha traído a Ribeira. Señora Pérez González, me viene usted con una moción, digamos, interesante, no sé si interesante para usted o a nivel personal le viene bien para darse a conocer en su parroquia. Entiendo que usted no ha aterrizado en su parroquia hace 2 días y se ha dado cuenta de los problemas de repente, pero mire usted, antes de nada, sin meterme en los líos que en este momento hay en la comunidad de Montes de Olveira, como medio dejaba entrever mi compañero de la izquierda, no, esa no es mi intención. Usted ejerce... No sé si ejerce de presidenta, inspector de la Comunidad de Montes o está ejerciendo en este momento de concejala. Entiendo que está ejerciendo de concejala. Y sepa usted que no es incompatible de todas formas con el cargo, porque ya ocurría que la anterior concejala era a su vez presidenta. Usted, me pregunto si se dan cuenta ustedes del ridículo que están haciendo con esta moción, y se lo digo con todo el cariño hacia usted. Desconozco si ha redactado usted la moción o qué ha pasado, o bien la oposición de Ribeira está tan perdida en este momento y buscan debajo de las piedras algo para traer al Pleno cada mes por decir que ustedes hacen algo. Señora concejala, desconozco su edad. No es prudente en público preguntarle. Pero lo que es real es que la Casa de la Cultura, señora Pérez, lleva abierta unos 40 años aproximadamente. Siguiente pregunta que le podría formular es cuántos años lleva gobernando su partido y, más en concreto, cuántos años se ha sentado en la silla que usted ahora está, la presidenta de la comunidad y a su vez concejala, antes de sentarse usted. Entiendo que usted está haciendo con esta moción, digamos, una enmienda a la totalidad de su antecesora en el cargo, la señora Pereira. Pero mire usted, no se me enfade, pero no sería lo más correcto que la petición, pregunto, que usted trae aquí hoy la formulase directamente la directiva de la Comunidad de Montes si en realidad está operativa y no usted como concejala o como vecina y miembro de la oposición. Creo que lo más correcto sería que la propia directiva lo formulara directamente. Mire usted, creo que hay límites en la oposición y si se cruzan yo creo que más de uno podría sonrojarse. En Román Paladino me voy a dirigir a los televidentes que nos estén viendo desde Olveira y esto podría venir a decirse de la siguiente manera. Señores que nos oyen, el Partido Popular después de 40 años y otros tantos con la concejal presidenta ejerciendo el cargo, nos vienen a pedir a nosotros que llevamos 2 años que arreglemos y solucionemos el saneamiento de la Casa de Cultura de Olveira. Mire usted, dicho esto, a mí me recuerda, y estábamos antes hablando precisamente aquí en la cafetería, una expresión de hace muchos años de un buen presidente del Congreso de los Diputados que se llamaba Federico Trillo, que un día con micro abierto se le escapó una expresión. A lo mejor usted no se acuerda, pero yo me acuerdo. No la voy a decir aquí porque no era prudente. Yo, como soy más finolis, voy a usar otra expresión diciendo que tiene narices la cosa o tiene narices la moción, más suave. Pero usted, hace 10 años, creo recordar, se hizo el saneamiento desde la iglesia hasta Sirves, la carretera general de Sirves. Y en aquel momento a ninguno de ustedes se les ocurrió, o en su momento la concejala, pedir que se hiciese este tipo de saneamiento. No sé si les ha venido ahora la inspiración gracias a estar en la oposición, lo cual también me hace ver que la oposición agudiza de vez en cuando el ingenio. Hoy, por ejemplo, o mañana, mejor dicho, empieza el asfaltado en la calle Lorenzo Mariño en Aguiño. Siempre hay que hablar un poco de la parroquia. Y una de las calles que ha tenido problemas y desavenencias entre su anterior jefe de filas y un servidor, y después de tantos años hemos llegado nosotros, valga la redundancia, y vamos a solucionar ese problema. Solo les quedaba a ustedes traer una moción hoy pidiéndonos el asfaltado de la calle Lorenzo Mariño, o a colación, como lo hicieron también, creo recordar, en el Centro Social de Carreira, que también nos venían ustedes, que después de tantos años dándole vueltas al Centro Social de Carreira, los culpables de que no se abría el Centro Social de Carreira venía a ser este gobierno terrible y terrorífico que llevaba 2 años o 1 año prácticamente sentado aquí. Hagan el favor de tener un poco de pudor, no hacer el ridículo. Pero bueno, volviendo, digamos, a esta propuesta, ¿me podrían aclarar hasta dónde sus señorías
proponen llevar el saneamiento hasta los límites de la parcela de la comunidad, quiere decir el aparcamiento, o bien pretenden ustedes llevar el saneamiento hasta los aseos, perdóneme usted la impresión, o hasta la fosa séptica. Recuerden que aunque las instalaciones, lógicamente, se están usando a nivel municipal, como usted me está diciendo, el edificio y la parcela es de la Comunidad de Montes, con lo cual la conexión al saneamiento entiendo que lo debería hacer cada uno a título particular, salvo que haya problemas económicos. Aunque todo se pueda hablar, y yo le interpelo a que me aclare hasta dónde debe llegar, según usted, el saneamiento. O tienen las cuentas tan en precario que a lo mejor no sé, habría que ver. Si no, todo se puede hablar, lógicamente, y por eso no va a quedar. Ten que ir rematando, señor Mariño. Seamos serios, no le voy a dar consejos, pero creo que antes de registrar una moción deberíamos hacernos un examen de conciencia y como oposición y decir, en los años que hemos gobernado, ¿qué hemos hecho nosotros para arreglar el problema que ahora le presentamos a este gobierno que lleva 2 años gobernando? Yo creo que examen de conciencia, antes de que registren cualquier moción, sería interesante. De todas, no le quepa a usted la menor duda, después de estas breves palabras que he dicho, que vamos a apoyar, lógicamente, su iniciativa. Nada más, muchas gracias. Gracias, señor Mariño. Quenda do Bloque Nacionalista Galego, señora Rivadulla, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Boas noites a todos e todos. Desde o Bloque Nacionalista Galego somos plenamente conscientes das necesidades que existen na Casa da Cultura de Olveira, un espazo de parroquia que acolle unha gran variedade de actividades tanto culturais como sociais. Sabemos da importancia de garantir unhas infraestructuras aceitadas para que as persoas que participan nesas actividades poidan facer ben o seu traballo. O noso compromiso para seguir estendendo a rede de servicios básicos e o saneamento, como o saneamento ou agua, é patente, pero para iso tamén debemos explorar as posibilidades orzamentarias para incluir esta actuación e poder dar unha solución á cuestión do saneamento. Debemos, antes de aprobar cualquiera actuación, estudiar e analizar os recursos disponibles e ver de que maneira se podería afrontar esta mellora dunha maneira responsable e eficaz. Tamén queremos priorizar todas aquelas actuaciones que impliquen un maior beneficio social para a veciñanza da parroquia. Ahora ben, señora Pérez, esta moción que se presentan esquece de indicar que isto non é un problema novo, que a situación da Casa da Cultura de Olveira leva máis de 30 anos e que a falta de saneamento non é unha cuestión que surda agora. Vostede, como membro da Comunidade de Montes, sábeo perfectamente. Por outra banda, en canto á cuestión de seguridade, instaremos a policía a pasar un pouco por aquela zona para disuadir, como intentamos facer con todas as zonas da parroquia. Compre atopar fórmulas para garantir que estas instalaciones conten coas condiciones aceitadas para seguir sendo un punto de encontro para a veciñanza da parroquia de Olveira e alrededores, porque sabemos que moita xente do resto de Ribeira asiste a aquelas actividades. Tamén desde a comunidade poderían reforzar a iluminación do edificio exterior que permitiese gañar seguridade. É dicir, tamén a iluminación que hai alrededor do edificio podría correr a cargo da Comunidade de Montes. En definitiva, compartimos a preocupación e o obxectivo de mellorar a todas as infraestructuras, a rede de servicios públicos nas parroquias e traballar para avaliar as posibilidades reales de levar a cabo esta actuación, para sempre que entre dentro das capacidades orzamentarias do Concello. Sin máis, moitas gracias. Gracias, señora Rivadulla. Señora Pérez, ten 3 minutos para a quenda de réplica. Grazas. Ben, en primeiro lugar, señor Suárez Puerta, creo que non pedín cámaras en ningún lado. Autoridades que reforcen a vigilancia, pois que se pase máis por ali, que se dé unha voltiña. Non sei onde se leu cámaras. Pero é que tampouco leín, señor Mariño, en ningún lado que actúe como nada máis que como concelleira do Grupo do Partido Popular. E teño que dicilo que a primeira persoa que me pideu que levase esta proposición a pleno foi a persoa que abreu o local a reviravolta. Sí, señor Mariño, que estoulle contestando. Non sei, sí, pois foi unha persoa que abreu o seu negocio fai un ano e que levante baixa a verse todos os días para traballar.
Outra cousa, tampouco pretendo que leve o saneamento hacia un aseo, desculpando os presentes. En que caso se levan os saneamentos hasta os aseos? Nalgúna casa. Igual conoce algún caso. Bueno, pois terase que levar hasta territorio municipal e a comunidade de Montes encargarse do enganche, como calquera outra persoa. Pensei que iba a trascender un pouco a empatía que xurdía aí no punto 4, onde se falaba de que estábamos moi a favor de apoiar as asociacións, de axudalos a que consigan, a que sigan adiante. Eu entendo perfectamente que irá manipular o tema e xuntando co da Comunidade de Montes. Aquí o único no que intervén a Comunidade de Montes é que pertenece o edificio. Nada máis. Agora, se quer entrar noutros temas, e solicítase o saneamento hasta o punto municipal, tampouco nada máis. E solicítase que se vixíe unha zona na que se están perpetrando nunha semana 2 roubos. Nada máis, é que non entendo de onde se queren quitar máis puntillas. Nada, isto decirlle que a Comunidade de Montes ao final non deixa de ser a instalación unha copropiedade de veciños. O mesmo que outras vivendas son propiedades de veciños. Agora verán se queren pois axudar a Casa de Cultura, ou ao mellor o error foi meu, e o que tiña que traer era unha moción solicitando que se crease en Olveira unha Casa de Cultura municipal. E igual así tiña mellor aceptación, porque se ve que aquí hai unhas rencillas anteriores noutros temas, porque lle digo que teño unha edad que se me fala de hai 10, 15 e 30 anos se me escapa moito. Con 30 anos se me escapa moito das cousas que estean na miña man. Agora sí, agora que estou aquí e o traio, esperaba un trato máis favorable de cara, digo, á veciñanza da parroquia, porque son moitos os comuneros. E ao final todos nos vemos favorecidos deso, porque teño que dicir que a fosa séptica a toda agora era suficiente. Levábase pois unha actividade que a fosa séptica que as súas limpezas continuas se podía manter. A raíz da afluencia que hai hoxe, gracias a Dios, non pode ser así. Por eso se trae actualmente. Non ten nada que ver con hai 30 anos, nin hai 15, nin hai 12. Nada máis pola miña parte. Gracias. Grazas, señora Pérez. Ben, pois vamos pasar xa a votación desta proposición. Votos a favor da proposición solicitando o saneamento na Casa da Cultura de Olveira. Votos a favor. 20. Votos en contra. Abstencións. Pois queda entón aprobada por 20 votos a favor e unha abstención. Se lle parece aos grupos, estivemos repasando o punto número 3 e voulle dar a palabra ao señor interventor para que poida aclarar cal é a cuestión desas dúas parcelas que comentaba antes o señor Mariño de Bricio para que fosen diferentes valoracións. Se lles parece, podemos darlle a palabra para que nos detalle porque hai esa diferente valoración e se todos os grupos están de acordo, pois non adiaríamos esta cuestión ao pleno seguinte. Doulle a palabra ao señor interventor. Sí. Pues, no informe do arquitecto municipal, na páxina 5, fai referencia que as dúas parcelas que eran obxeto desa discrepancia están no mismo polígono de ponencia, CS2, pero, sin embargo, unha está na zona de valor R54, a que lle corresponden os 80 euros por metro cuadrado, e a outra está na zona de valor U50, a que lle corresponden os 25 euros por metro cuadrado. Sería esa a diferencia. Grazas. Ben, pois non sei se lles quedou claro aos grupos, senón tamén podemos darlle unha quenda de intervención para poder aclarar calquera cuestión que teñan os grupos. Eu entendo que se está aclarado podemos xa pasalo a votación. Sí? Ben, pois entón o punto número 3, que é a expropiación dos inmobles necesarios para a execución e recuperación da senda dos muiños do río Saíñas. Votos a favor? Ben, pois queda aprobado entón por unanimidade. Moitísimas grazas. E pasamos xa ao último punto, que sería unha pregunta e un rogo. Empezamos pola pregunta da señora Pérez Gómez. Ten a palabra para poder formulala. Grazas.
Ben, no mes de maio do ano pasado traía a este pleno a seguinte pregunta sobre o Rueiro de Abaixo. Considera o Goberno municipal a ben reemplazar os contadores afectados e valorar a instalación de contedores de reciclaxe na zona? Meses máis tarde, o compañeiro de filas, o señor Vidal, recordaba a situación e engadía que a problemática dos contedores de lixo se estendía á parroquia de Castiñeiras. Como resposta, en ambos plenos recolleuse con carácter afirmativo que esas deficiencias se solucionarían na maior brevidade posible. Pois ben, case 12 meses despois atopámonos con que non só non se fixo nada ao respecto nos contedores de Olveira, senón que o problema se estendeu a gran parte das zonas da parroquia, como Cristal, Igrexa, Bretal ou Sirves, entre outras. Son numerosos os contedores de lixo que presentan a palanca de apertura inservible, que carecen de tapas superiores ou que presentan roturas importantes. Deste xeito, moitas persoas están a pasar dificultades para poder depositar o lixo, tendo que desplazarse atra outras zonas a deixalo ou facer verdadeiros sobreesforzos para utilizar os contadores afectados. Sabendo que este problema se estende a todo o Concello, consideramos necesaria realizar a seguinte pregunta. Cal é a razón de que non se leven a cabo as tarefas de mantemento e reposición dos contedores de lixo? Gracias. Grazas, señora Pérez. Quenda de resposta a señora Redondo. Ten a palabra. Boas tardes a todos e todas. O problema que hai xeralmente é un problema de logística. Xa que a empresa Contenur non pudo xestionar o material a tempo, xa que debido a alta demanda de nivel autonómico afectou a esta situación, tendo en conta que así non pode ir suministrando a tempo debido. Polo tanto, tuvo que ir facendo en varias tandas. O pasado 19 de marzo recibíamos un dos prazos. Sei que este problema genera moi malestar entre os veciños e as veciñas e quero pedir disculpas e calma. Pero, bueno, dende o 19 de marzo, Urbaser está traballando outra vez arreo para que estes contenedores volvan outra vez ao seu completo uso. Comunicar tamén que o venres estiveron en Olveira, pero non terminaron de arreglar todos. En Corrubedo tamén estiveron no Malecón, que tampouco funcionaban, o de Castiñeiras que pide o señor Alex Vidal xa hai moito tempo tamén. E, bueno, espero que se vayan solventando. E ao finalizar o pleno, se queres, me des un correo e mándoche un informe da empresa, que foi o mismo que me mandou a min debido a este problema. Vale, máis nada. Grazas, señora Redondo. Seguimos co último rogo, que é do señor Muñiz. Ten a palabra para poder formulalo. Boas noites a todos. O 29 de xaneiro coñecíamos pola prensa que o asfaltado para a estrada dos Muiños xa ou por fin estaba adxudicado. Falábase dun prazo de execución para levar a cabo a obra de 2 meses. Pois despois de firmar o contrato, ben os 2 meses van alá e a estrada principal do núcleo segue sen atenderse. Entendo que a posta en marcha non pode demorarse máis cando estamos sendo testemunhas de semanas de bo tempo. Pedimos que a execución desta mellora se aproveite para aglomerar algún dos bordes da estrada que vai dos Muiños a Moldes, posto que se atopan moi deteriorados e con necesidade dun recheo e unha zona con bastante tránsito, máximo na temporada estival que se atopa á volta da esquina, co paso frecuente de vehículos, caravanas e, ademais, xentes que se acercan ao camping. Por todo o exposto anteriormente, rogo que se cumpran os prazos de asfalto de aglomerado da estrada dos Muiños e se aproveite o tempo seco e, de paso, se aproveite para recompoñer os bordes da estrada que vai dende o núcleo ata Moldes, polos motivos expostos anteriormente. Se se me permite, quería unha última pregunta que non a metín. Era sobre unha carretera, tamén unha pista que tiñamos nos Muiños que foi adjudicada polo POS do ano anterior e quería saber se había algún proxecto ou algo de plazo para a ejecución da obra. Mais nada, gracias. Gracias, señor Muñiz. Ten a quenda de resposta o señor Vidal Peón como concelleiro de Obras. Boa noite. Xa lle respondo a última que facía, empezan agora pois os prazos para licitar o que é o POS 24. Entón, en breve, pois empezará o procedimento para licitación da obra que entraba nese POS. Despois, en referencia a dos Muiños, vostede, bueno, debe saber que pois, o prazo para licitar pois, unha obra deste tipo son máis ou menos os 6 meses. O anuncio de licitación foi o 27 de novembro, pois aquí ábrese o prazo para a presentación de ofertas e despois o 28
de xaneiro é se cando se axudica a obra, a construcción nese Ponciano Nieto, despois vostede aí referíase a que saiu na prensa o 29 de xaneiro. Bueno, si os medios poden acceder ao perfil do contratante como que era persona física ou xurídica que teña algún interés en saber a quen se adxudicou a obra. Despois, o 6 de febreiro, sí que se formaliza o contrato. Ainda posteriormente, pois, hai outros trámites que ten que cumplir a empresa adxudicataria, como pode ser aportar documentación referente pois ao plan de seguridade e saúde. Entón, bueno, por casualidades esta semana pois é que sí que ata de replanteo, que aí é onde empeza a contar realmente pois os dous plazos de execución que ten esta obra, non? E non pois logo desde o que é a formalización do contrato. Entón, comezará a contar, pois empezarán as obras esta semana, que hai tamén pois canalizacións que cambiar porque os bordes están moi deteriorados e temos que facer tamén así unhas actuacións complementarias. Grazas. Gracias, señor Vidal. Permítesme un segundo. En canto a que che pido da carretera que va de Muños a Moldes aos bordes, hai zonas nas que arriman os coches, tamén me pedes unha pregunta, que debido ás chuvias e ao paso do tempo vanse demorando, non é que sea toda a carretera, son en uns puntos concretos. Unha vez que formulei unha pregunta, unha vez que van ali a aglomerar, se se pode tratar de revisar ese cacho de carretera, son cachos como esta mesa, ou menos. Sí. Son uns recheos na beira, non é toda a carretera, son recheos. Sí, vino. Intentaremos que sí. Gracias, intentaremos que se poida tamén solventar esa cuestión que comenta, señor Muñiz. Ben, pois, non habendo máis puntos na orde do día, levantamos a sesión. Moitas grazas.